O programa de viaxes do Inserso segue xerando gran expectación, pero tamén certas dificultades para conseguir prazas. A pesar de ser unha opción moi popular para as persoas maiores, a súa alta demanda fai que as prazas se esgoten prácticamente en cuestión de horas. O Inserso, en tan só 2 días, consegue esgotar as prazas de viaxes máis populares. De feito, aqueles que logran atopar praza para o primeiro día de viaxe teñen que ser rápidos, porque ao segundo día as prazas quedan cubertas en cuestión dunha hora. Porque o Inserso en 2 días prácticamente agótase todo. Hai a xente que chega a fase para un primeiro día, que encontran plazas ben, pero o segundo día en media hora, unha hora como moito, as plazas están agotadas, non quedaría nada. A demanda é tan grande que a xente se ve obrigada a facer colas desde primeiras horas da mañá para conseguir unha praza. Algúns viaxeiros mesmo chegan antes das 5 da mañá para ter opcións de conseguir a súa reserva. Os viaxes estrella, Benidorm, Torremolinos e Canarias, iso é o que quer todo o mundo. Antiguamente sempre solía quedar algunha plaza, ao mellor na parte de Huelva ou Cataluña, pero agora non queda nin en esa xa. Para aqueles que non teñen claro o destino, as opcións de vacacións culturais e de natureza tamén son populares. Así mesmo, o que se destaca é a variedade de prezos, que dependen da tempada e do destino escollido. E os de islas e costa peninsular son de 7 noites ou 9 noites. E despois hai os culturais que son de 5 noites e os de naturaleza que son de 4 noites, esos son máis cortos. En temporada baixa, por exemplo, de 8 días en península está en 244 aproximadamente. Baleares debe rondar os... pillasme un pouco, 290, e Canarias pasa dos 300 un pouquiño. Por ende, hai quen vai ca decisión clara á hora de escoller o seu destino de viaxe. Que xa teñen decidido ou por oídas, ou porque foron outros anos, ou porque alguén comentoume de ir aquí ou ali. Entonces, a maioría veñen xa centrados no que máis lles gusta. Outra cousa é cando non hai no que queren, pois, bueno, dime un pouquiño, a ver do que queda ti que me recomendas, e algo así. Aínda que as prazas son limitadas, os viaxes do Inserso continúan sendo unha opción moi atractiva para moitos pensionistas, que buscan unhas vacacións a bo prezo e adaptadas ás súas necesidades.